A demanda presentada polo sindicato CESI pretendía que o Concello aplicara a relación de postos de traballo aprobada en pleno no ano 2017, pero que nunca chegou a materializarse. A sentenza do contencioso administrativo número 1 da Coruña dalle agora a razón ao Concello, que aínda que nunca se negou a esa actualización, entendía que nos termos nos que foi aprobada non podía aplicarse nos orzamentos de 2024, sendo necesaria a súa revisión. O que demostra é que o orzamento non contiña ningunha ilegalidade nin irregularidade como algúns intentaron facer ver, senón que se trataba de esperar a ese pronunciamento judicial e a partir de aí tomar as medidas correspondentes. Aínda así, dende o Concello mandan unha mensaxe tranquilizadora aos traballadores municipais, de que están abertos ao diálogo, coa finalidade de buscar a mellor solución posible para todas as partes. Queremos trasladar unha mensaxe tranquilizadora aos traballadores do Concello, tendo en conta que, evidentemente, o Concello ven acatando e respetando todas as resolucións judiciais que se produciron ata o momento e que, ademais, vai a manter en vindeiras datas unha primeira mesa de negociación na que poidan abordarse determinados aspectos da revisión do convenio colectivo e tamén da revisión da relación de postos de traballo para adaptalo, para acomodalo ao que establece a sentencia, porque non se poden superar aqueles marxes que están establecidos por lei. O que temos que ser capaces é de ver como que os enlaces sindicales somos capaces de aplicar a RPT nos maiores términos e na maior defensa dos traballadores. O sea, sí que temos claro, hubo dous grupos que votaron a favor na RPT cando houve que traela, estes dous grupos están hoxe aquí, e non só a veces era aprobar por aprobar, sino que aprobar para levar a cabo. O que si está claro é que a vontade do Concello é chegar a entendemento e conseguir canto antes poder facer fronte á aplicación da RPT, pero sempre dentro duns máximos legais.